Bueno, buenas tardes a todos. Sí, buenas tardes a todos. Vamos a iniciar el orden del día. El primer punto de la parte resolutiva, aprobación se procede das actas das sesións anteriores do 14 de julio de 2016, 12 de agosto de 2016 e 29 de agosto de 2016. Algún tema sobre estas actas? Carlos? Nada. Pasamos entonces á votación. Votos a favor? Unanimidade. Siguiente punto da parte resolutiva, aprobación inicial da ordenanza municipal reguladora de camiños públicos municipais. Proposta dictaminada favorablemente pola Comisión Informativa por tres votos a favor e dúas abstencións, sendo a súa parte dispositiva a seguinte. Primeiro, aprobar inicialmente a ordenanza municipal reguladora de camiños públicos municipais segundo o texto que se incorpora no anexo. Segundo, someter dita ordenanza a información pública e audiencia dos interesados coa publicación no Boletín Oficial da Provincia e tabuleiro de anuncios do Concello polo prazo de 30 días para que poidan presentar reclamacións ou suxestións que serán resoltas pola corporación. De non presentarse reclamacións ou suxestións no mencionado prazo, considerarase aprobada definitivamente sen necesidade de acordo plenario. Ben, algún tema? Sí. Sí, Carlos. Vamos a ver, o martes foi explicada esta moción na comisión informativa. Bueno, en principio pareceume algo bastante razonable. Aquí o sinxelo para min sería absterme, porque hai estas medidas, pois hai a que non lle preocupan e hai a que non lle gustan. A que non lle gusta? Pois a algúns madeiristas, lóxicamente, non lles vai gustar. Como sempre, eu entendo que dentro do colectivo de madeiristas van pagar xustos por pecadores. É dicir, eu estou seguro que hai madeiristas neste concello que intentan facer as cousas máis ou menos ben, e haberá outros que lles importan as pistas municipais, pois nada, porque o único que lles interesa é obter os máximos beneficios e actuar coa máxima velocidade. Pero, digo que o sinxelo para min sería absterme, os paos que poida levar consigo esta medida electorais, se é que os leva, que os leven outros. Eu teño moi claro que por riba dos intereses de partido está o interés colectivo. Eu consultei con algunha persoa da miña formación sobre o contido da ordenanza. Bueno, pareceunos bastante razoable, así que primeiro vou escoitar o que di o Partido Popular, pero en principio a miña idea é de votar a favor. Gracias, Carlos Girón. Yo antes de nada tengo una pregunta. ¿Esto lo han hablado con los sectores implicados? ¿Han tenido reuniones sectoriales con ellos? Bueno, si me permite contestar, aquí el sector implicado son los vecinos. Son unos caminos que son públicos, es decir, que son de los vecinos, y nosotros lo que vamos a hacer es regular el paso por esos caminos, con lo cual entendemos que no tenemos que dar cuenta, podríamos explicarla, eso sí, eso está clarísimo que sin duda se podría explicar, pero una vez aprobada por los representantes de los vecinos, que somos nosotros. Ah, bien, entiendo. Entonces ustedes primero aprueban una ordenanza y después consultan. Y después preguntan a ver qué les parece a los sectores implicados, que hay más que los maderistas, fundamentalmente los maderistas, pero hay más sectores. Pero las granjas, por ejemplo, los ganaderos también se ven afectados por estas medidas. Pero los ganaderos que viven cerca son vecinos y se contempla en, bueno, una parte de la ordenanza que con sus tractores, con su maquinaria agrícola, que sí que pueden pasar regularmente por los caminos. Pero los camiones de la leche? También. ¿También qué? ¿También van a pagar? No, también pueden pasar. Pero pagando. Normalmente, ¿no? ¿Usted se leyó la Sí, claro, sí, es que no pone nada claro. A ver. ¿Y cuánto van a, ¿Cómo que no pone y los nada que claro? pagan, cuánto van a pagar? Porque no lo pone claro. Dice que va a haber un informe técnico que regulará eso. ¿Quién va a hacer ese informe? ¿Qué criterios va a tener? Pero es que Si no, lo pone muy claro todo en la ordenanza. No, a ver. no, es que no está muy claro. No es una ordenanza de pago de tasas, ¿eh? Ya, claro. Pero eso implica después A ver, la el pago de unas tasas, ¿no? La ordenanza implica varios tipos de uso. Un uso regular, que es el uso normal, granjas, vecinos, todas las personas que transiten por las pistas. Y luego un uso especial y un uso privativo. El uso especial, en ese uso especial entrarían los maderistas, los de las canteras, etcétera, y en el uso privativo, pues obras grandes. En el uso especial sería un uso más intensivo, ahí sí que habría que pedir una autorización, y en el uso privativo, que serían obras más grandes, pues también habría que pedir autorización y de alguna manera pues se les dejaría ocupar pues durante más tiempo, etcétera, etcétera. Estoy hablando a lo mejor pues de una línea eléctrica o de algo de mayor envergadura. Bueno, nos parece una barbaridad traer una ordenanza sin consultar con los sectores afectados, por lo cual nuestro voto va a ser en contra. Señor Quirón, vamos a ver, Pero es la ordenanza hay que leerla. La ordenanza no es una ordenanza, no es una ordenanza. No hay quien la entienda. Le explico. Pues explíquela. Miguel. Pero es que está muy claro. No es una ordenanza de pago de La gente que la leyó no la ve nada clara. Sí, es bastante clara, es totalmente clara. La ordenanza no es para que nadie pague unas tasas por utilizar los caminos públicos, ni los maderistas, ni los ganaderos, ni nada parecido. Es simplemente que le pedimos que cuiden lo que tenemos. Es simplemente eso. Y donde pueden pagar y donde pueden depositar es en concepto de garantía de que los caminos tienen que quedar como mínimo en el estado que estaban anteriormente. Nosotros aquí no tenemos ningún problema con ningún maderista ni con ningún ganadero para nada. Simplemente lo que tenemos que asegurarnos es que el ayuntamiento no puede gastar la cantidad de dinero que se está gastando año tras año en la reparación y conservación de esos caminos, muchas veces por empresas, como pasó estos días en Mela de Arriba, que ni son de aquí, ni sabemos quiénes son y son difíciles hasta de localizar. Es simplemente dar cumplimiento a que no se estropeen las cosas, que se cuiden. Si se cuidan, ya está, pero no hay un pago de tasas por utilizar el camino, para nadie absolutamente. No se trata de eso. En el momento que se apruebe la ordenanza, no hay ningún problema a las personas afectadas explicarles cómo funciona esa ordenanza. Pero la defensa de todos los usuarios, como le dice la concejal Vanessa Trevín, nos pertenece al gobierno y usted también como corporación. Si quiere votar en contra, puede votar en contra. Pero no estamos en un tema de agravio a nadie. Estamos simplemente en que tenemos que controlar esta situación. Yo No, perdón. no puede ser que por sí ante sí una empresa venga, pase por donde quiera pasar, nos estropee todos los caminos como está pasando y se vayan tan tranquilos. Depositen una fianza que 1.200 euros no es nada y nosotros nos quedemos con los brazos cruzados. Aquí de todas formas ya había una ordenanza de eso. Que es lo que le iba a decir, es que eso ya existe. Esta mejora la anterior en muchas cosas. Esto la complica Pero usted puede dar el voto que ya la leyó, ya la presentamos en comisión informativa, a partir de ahí, pues usted toma la decisión que pueda tomar. Yo, si me permite, también, explico claro. un poquito más. Bueno, sí, pero un poquito más a los vecinos. Es que aquí no se, perdón, aquí se lo tiene que explicar es a los vecinos, que se van a ver afectados por estas medidas. Y se la voy a explicar a los vecinos que lo van a ver, los que lo vean. Pero es que había que explicarlo antes de traerlo a pleno, a los vecinos afectados. A ver, a ustedes se les envió el viernes. Sí, a nosotros sí. Y consultamos con varias gente. Por favor, deje hablar a la concejal. Vale, se les envió el viernes, el martes hicimos la comisión, se les explicó bastante pormenorizadamente y nuestra idea es, bueno, o sea, es una ordenanza más técnica que política, digamos, simplemente para tener una ordenación y un control de las pistas, simplemente para no tener que gastarnos tanto dinero en arreglos. A ver, entre 2014 y 2015 tengo aquí 1 millón de euros de gasto en mantenimiento de pistas. Que hai que hacer gasto en mantenimiento de pistas? Sí, pero no, si, o sea, si sacamos adelante esta ordenanza y somos capaces de llevarla a cabo, a lo mejor reducimos pues a lo mejor a la mitad todo ese dinero que se nos estamos gastando en el medio plazo, no en el corto plazo, pero bueno. Bueno, vale. Bueno, Y después, sí. Otra, bueno, Vamos a ver, un tráiler, que xa che comentei antes, peso bruto son 42 toneladas. Cada vez que paso o tráiler ten que sacar permiso? Pregunto, non me acordo agora de como No, ten que sacar permiso, decir cantas veces vai pasar, bueno, dar unha serie de datos e despois pode pasar. Vamos a ver a pista, vamos a facer unhas fotos, o tráiler pasa as veces que lle faiga falta pasar, e cando remate de pasar, cando remate a actuación que teñan que facer, vólvese a facer unha inspección. Pide, o sea, o pedir o permiso con unhos criterios técnicos, os técnicos o que fan é establecer unha taxa en función, pois, do estado do camiño, do peso do camión, bueno, de unha serie de criterios técnicos. No, es una Ben, fianza, una fianza. O que temos que ter Sí, es una claro garantía. No una tasa. No, perdón, sí, es una garantía, es una pequeña garantía de que van a conservar lo O que temos que ter claro Sí. é Sí, a ver, si esa garantía, o sea, si ese camino se conserva perfectamente, se le devuelve la garantía y ya está. No hai mayor problema. Vanessa, o camiño non se vai a conservar perfectamente porque usándose estropeas todo. Vale, entonces, pero perdona, as maquinarias dun tempo a esta parte avanzaron moito máis que avanzamos facendo as infraestructuras. As infraestructuras no tema rural, pois foron feitas hai 50 anos, empezáronse a facer daquela maneira, foise mellorando, pero hoxe un tráiler tense que botar en todas as curvas prácticamente fora. Vale. Entonces, vamos a ver, exigirlles a esa xente que teñan as pistas en condicións cando as pistas non están preparadas para eso, a min non me parece. Vale, pero que cos cartos que nos vamos a forrar desos destrozos que se suelen facer, porque, a ver, hai un uso normal que sí que se pode facer, pero despois hai auténticos destrozos que nos veñen ao concello e que nos quedamos bastante alucinados. Perdón, entón, vamos a ver. Sí. Cando estábamos nós había un guardia dedicado a vigilar todo eso. E agora tamén. E había unha ordenanza que non me acordo ahora a multa Sí. cando podía ser. Eu o que teño claro é que si o alcalde de turno, ahora está Juan como se estuera Rafa, ten claro que cando chega o municipal con un desastre dunha pista, lle firme de que lle aplica a sanción correspondiente, eso regúlase automáticamente, prácticamente solo. Vale, porque, pois ese perdona, protocolo perdona, tan pronto que me estás como falando ti está recollido na ordenanza. Tan pronto como É simplemente un multen a un ou dous, eu non son partidario de gravar a naide, pero o que vai salir grabado con todo isto van ser os vendedores da madeira. Vale, entonces, cando multen a un ou a dous, xa verás como lles ven a vista aos demais. Pero non se trata, o sea, non se trata tampouco Perdona, por eso eu che dixen, cando falei contigo por teléfono, que era conveniente reunir polo menos o sector de aquí da comarca. Explicárllela ben aquí. Eu creo que non perdíamos naide nada. Vale, sabes pero que falamos deso, Sí. e non perdíamos naide nada por botar aquí un par de horas falando a ordenanza ca xente aquí, e que fora convencida. Ahora, aprobala así, sin dalle explicación ningunha, penso que se vosotros sois responsables de gobernar, Eu vos a dicir o mismo. que penso que vos vades a recibir un choque salvaje. A ver, eu vólvovos a dicir o mismo. Nós somos os representantes dos veciños, as pistas son nosas, dos veciños, do concello, son públicas, e nós ordenamos as nosas pistas. Vale, despois, a xente que ten que acatar esa ordenanza son esas empresas privadas que fan uso delas. Si as tratan ben, si non hai ningún problema, hai unha garantía que se devolve, é que non hai maior problema. Despois, o uso normal e regular vaise manter como se está mantendo hasta ahora. Vamos a ver, Vanessa. Espera, perdona. Sí, sí. Estaba eu antes. Sí. A ver, eu quero pensar que esta moción non a inventou Vanessa, que aquí ten que haber un modelo aproximado, collido ou ben da Deputación ou ben do outro concello. Eu preguntei ao alcalde de San Sadurniño si era unha moción do seu, que houbera no seu concello algunha similar, díxome que non. Eu non sei de onde vén esta moción, pero o sea, perdón, esta ordenanza, unha ordenanza similar tense que estar aplicando nalgún concello que non sei se vostedes queren dicir quen é ou quen non é. Entonces, tamén dixen o outro día que eu creo, se a memoria non me falla, Antonio Campo no seu momento quixo facer algo similar e reunirse cos madeiristas no teatro, casi ten que sair por patas. Pouco te pasa. Non sei se foi verdade a No. cousa así. Entón, espera, déxame acabar. Lo último, entonces, no. Por favor. Entonces, por favor. eu entendo que, por suposto, si ustedes determinan que haxa que aplazar isto, reunirse cos madeiristas, pero lóxicamente, aquí, como sempre, hai xustos e hai pecadores. Si os madeiristas son os que din como vai ser a moción, pois entón non vamos a estar regulando nada, porque cada un, lóxicamente, mira polo seu. E a nosa función é mirar polo de todos. Por outra banda, un dos motivos polo que eu pense en votar a favor é pois para obrigar a todos os sectores a ler o meu Facebook e tamén o do resto, porque a moción leva colgada desde o luns, creo que desde o luns, no meu taboleiro, e tamén invitei a si alguén me quería pois dar algunha opinión por privado, sempre invito por privado porque hai xente que ao mellor non quere dar a cara, e así como en outros temas teño recibido opinións, neste tema non recibín nada, e por ese motivo polo que eu casi me decidín a votar a favor, pero non obstante, si a maioría decide aplazar isto e falar co sector, eu non vou ser, loxicamente, quen poña problema. Carlos, sí. Contestando á túa pregunta... Vale, espera está Nino e logo contestas. Sí, perdón. Eu creo, e digo sinceramente, que non perderíamos nada por aplazar isto e convocalos. Eu creo que o estades obcecando con sacala adiante e bueno, eu creo que si a explicáramos de outra maneira, non sei, tiríamos que falalo, pero ao mellor o noso voto cambiaba, eh. Bueno, aquí é delicado, eh? É delicado. A este ayuntamiento, e algúns máis, pero cruzo a vía de Feve. Todos os puentes cantos hai da vía de Feve son inútiles totales. O sea que estamos, teñen os maderistas, o sector forestal ten unhas trabas salvajes. Aínda encima teñen as maquinarias tamén salvajes. E as vías non están de acordo que hai que facer algo, sí, pero é que as vías van se estropear sempre polo que che dixen antes. Un tráiler. Non vamos a privar de que os trailers vayan ao monte, porque entonces habrá que sacar a madeira con carrocetas ou con carros como antes. Entonces un tráiler de 42 toneladas, eso vai romper as pistas, porque as pistas son estreitas e sobre todo as asfaltadas. Se foran de zahorra non, pero vai morder fora e van a romper sempre. Vale, entón, según o que ti dis, nós temos que asumir os costes bueno, de que unha empresa privada estropee unha pista, que sea do concello. Xa había unha ordenanza. Xa había unha ordenanza. A ver, Espera, o que había vamos, non era unha ordenanza. Vamos a ver. Era un reglamento bueno, que ten dous artículos dedicados ás pistas, que sería que se obligan a reparar pistas e que se obliga a depositar unha fianza anual de 1.200 euros e que vai haber un sistema de vigilancia e inspección, pero tampouco non hai un protocolo, que nós aquí sí que recollemos un protocolo, non hai, bueno, sí que hai un réxime de sancións, pero bueno, é un pouquiño máis laxo. Nós o que nos estamos centrando é solo nos camiños que sexan do concello. De todas formas, para rematar, quero dicir unha cousa. Eu gustaríame saber cantas veces se ejecutou a fianza que depositan os maderistas neste ayuntamento. Aquí hai empresas do sector forestal de todo tipo. E moitos maderistas de aquí, do concello, que non temos ni un solo problema con eles. Perfectamente, acaban o seu traballo, deixan todo en perfecto estado e xa está. E outros que sí que temos problemas. Entonces, é unha forma de regular o tema. Eu pregunto, no voso goberno, cantas veces executaste esa fianza de 1.200 euros? Con un vigilante, como dicíades hai un momentiño, que tiñamos un policía local que o seguimos tendo, o que pasa que agora o outro policía local tamén fai esas funcións, non só ese. Entonces, ese policía local que estaba, cantas veces executou esa fianza? Cantas veces a cobrou? Habrá que mirar a intervención. Nunca. Prácticamente nunca. Pois eu creo que non hai ni un solo cobro de fianza. Sin embargo, pagamos en 2 anos logo 1 millón de euros para preparar as pistas. Creo que isto está bastante claro e bastante matizado. Simplemente, nada máis. E despois hai unha cousa que non se pide tampouco nada do outro mundo, simplemente un pouquiño de sentido común, deixar a pista como a encontraches, que a vía sea transitable mentres están traballando, si alguén ten que irse para a súa casa, pois por esa pista que poida pasar, unha sinalización adecuada para os que están traballando, evitar deixar no monte refugallos que non sean, bueno, que non sean vegetales e despois, bueno, o que queda que non é tronco, pois ou ben trituralo, ou ben facerlle algo para evitar os incendios e para evitar que quede aí pudrindo, ou que quede pudrindo no camiño. Non se pide tampouco nada fora do normal. E despois a parte da solicitude dáse con un mes de antelación, dá tempo de sobra de ir alí, de que os técnicos faigan bueno, o seu informe e todo eso. De todas formas, cando se faise unha primeira revisión inicial de por onde vai salir a saca de madeira, que cantidad de toneladas se estima que saque, que saian,. Que transporte se vai utilizar. Despois, cando se volva a facer a revisión, os servicios técnicos do ayuntamiento tamén saben ser coherentes cos resultados. Eso que dicías antes, que hai un desgaste nunha carretera e é un desgaste que consideramos natural, que non é por un mal uso da vía, non se lle vai ter en conta á empresa. Hai moitas formas despois de valorar razonadamente cal é o informe. O que sí temos que eliminar dunha vez é o desastre que está habendo. Non pode ser que uns veciños de Folgoso nos chamen durante 2 semanas, casi non poden salir da casa ningún día, porque a terra que vai nas rodas dos tractores queda acumulada na pista día tras día. Non podemos, alguén ten que pasar a cuchilla e limpiar esa pista. Non podemos ter a policía local alí todos os días con ese tema. Non podemos ter o caso de San Claudio, que cortaban os eucaliptos na parte de arriba, caían de punta no que é o asfalto, reventaban o asfalto porque xa se arreglará. Xa se arreglará, vale máis a pena romper o asfalto que poñerse a facer estibas e baixar a madeira pouco a pouco. Non podemos ter ese caso. Non podemos volver a ter o caso de Rego Vello, que salían 20 camións de madeira diaria e destrozaron as pistas de Castelo e todo o que encontraron hasta o Baleo e todo por aí. Temos que regular esta situación. E las arreglaron. De unha forma, neste momento sobre todo, pode quedar moi ben, e desde a oposición queda moi ben poñerse de lado pois do que lle poidamos quitar algún voto. Nosotros o que estamos é pa axudarlle á xente, aos maderistas, aos ganaderos e defender aos nosos veciños, que para eso nos puñeron aquí. E temos que defender as súas casas, as súas pistas, os seus camiños e todo, que son deles. E nada máis. Pasamos logo á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, siguiente punto, aprobación da creación dunha licencia de taxi de vehículo adaptado. Dictaminado favorablemente por unanimidade pola Comisión de Asuntos Xerais, acórdase, no, proponse o seguinte. Primeiro, crear unha licencia de taxi adaptado que permita transportar persoas usuarias con mobilidade reducida e en cadeira de rodas. Segundo, que se redacte o prego que debe rexir a adxudicación da licencia creada. Bueno, xa está. Nada máis. Suficiente. Sí. Carlos, algunha cousa que En principio, eu penso que pode ser interesante, pero tamén vou escoitar a ver que din, que argumentos dá o Partido Popular. En principio a miña idea é votar a favor, pero ao mellor son capaces de convencerme e voto en contra. Trampa, eh? Estamos de cachondeo. Señor Girón. No, solo una pregunta. ¿Es posible que una vez que esta licencia esté en vigor, un taxi de los actuales pueda optar a ella? ¿O tiene que ser un taxi nuevo el que la solicite? Solo una pregunta, ¿eh? Un taxi, una licencia de las actuales, Sí. un taxista de los que hay ahora, ¿puede optar a esta? Sí. ¿O tiene que ser un taxi nuevo? Puedo optar. Puede optar un taxi de los que tenga. De todas maneiras hai que concursala. Sí. Claro. Bueno, claro, entonces, claro. Aquí en Ortigueira, a diferencia de outros concellos, temos 12 plazas de taxi. Bueno, temos máis, pero activas 12. Realmente, que a población que temos o doble, un taxista de aquí pode ter dúas licencias. Si quere optar a eso, pode optar perfectamente, non ten problema. O que non podría facer, que si non lo consultaran algún taxista, é, pois, neste caso, pois, vender o seu coche e comprar un coche adaptado e quedarse con esa plaza de coche adaptado. Eso non pode facer. Porque no seu momento pois, sale unha plaza para taxi ordinario de 5 plazas. Pero bueno, a idea é que darlle ese, pois, ese servicio pois, a xente que ten esta necesidade, que está nunha silla de rodas, xente ao mellor voluminosa ou que ten pouca mobilidade neste tipo de coches, pois fai mellor. E é un servicio que podemos facer a maiores e xa está. Non sei se hai algún... Pode un taxista vender a súa licencia actual para mercar esta? Pode, sí, son cousas independientes, sí. Sí, pode facelo, sí. Algunha cuestión máis sobre este tema? Logo, votación, votos a favor? Unanimidade. Siguiente punto, mocións de urxencia. Carlos, tes moción de urxencia? Bueno, iba a facer unha pregunta, pero é relacionada coa moción de urxencia. Hai 2 días chegou ao meu correo unha circular, bueno, destas que envía a miña organización, para que presentáramos en todos os concellos, bueno, lóxicamente neste, unha moción relativa a que se investigue o accidente de Angrois. Entón, unha das preguntas que me facían nese correo era saber Si esa moción que propoñen unha asociación de víctimas chegou a este concello. O que pasa é que non a quixen presentar hoxe, porque como houbo ese desgrazado accidente, pois, e isto é un tema pa un debate político serio, pois preferina deixar seguramente a presente no vindeiro pleno. Non temos constancia que chegara esa moción ao pleno. De todas formas, si no momento en que chegue, ou ben se non a fai chegar, pois ou no seguinte pleno ordinario, ou se temos un extraordinario, non sei se o podemos meter. No, ten que esperar ao seguinte ordinario. Algunha moción, Quirón, algunha moción de urgencia? No. Ben, pasamos entón ao seguinte punto, que é a parte de control e fiscalización, que é dar conta das resolucións dictadas pola alcaldía dende a última sesión plenaria. Teñen conta de todas as resolucións da alcaldía? Sí. E o último punto, que é rogos e preguntas. Empezamos si eso polos rogos, despois temos unha serie de preguntas que quedaron sin contestar e contestarémolas e tomaremos nota das siguientes. De rogos? Bueno, meus son rogos e preguntas, eu teño todo no mesmo, pero como é o mesmo si punto. Eso, si puderas empezar polos rogos, mellor, para ahora. Pois entonces penso que son todas preguntas. Vamos a ver. Porque vai todo relacionado. Espera, Carlos. Señor Girón, ten algún rogo? Sí, no, estoy mirando, porque la distinción a veces entre el rogo y la pregunta no es. Estos son preguntas, esto es pregunta. Coincidimos. Esto es pregunta. No, son todo preguntas. Son todo preguntas. Sí. Ben, e son pocas, eh? Algún rogo? Bueno, pois entonces pasamos á parte de preguntas, respondemos a unhas preguntas que hai. Bueno, eu teño unha parte e despois tamén Maribel, ti tes outra parte de preguntas. Queres empezar? Sí. Sí, no, claro. Sí. Bueno, eu teño dúas preguntas que contestar. Unha era con respecto a si, bueno, iba a haber escola de verán de música. Este ano non houbo, para o ano que vén tampouco, quero dicir por qué. Este campamento musical, o de verán de música, polo que vexo empezou no 2013, cando nós chegamos, pois era o terceiro ano que asumimos nós facelo tamén, pero as contas que deu este campamento non foron nada, pois, positivos, porque como está estructurado este campamento? Pois en tres períodos de 15 días nos que os rapaces, pois, se matriculan, pois, cada un no seu período. Estos rapaces, o total do verán, bueno, houbo períodos de 8 nenos soamente. Bueno, aquí o que houbo, realmente foron 400 euros de ganancia na matrícula, porque aplicamos por primeira vez nese ano a ordenanza na matrícula, cousa que cando empezou ese campamento, o ingreso polos períodos de inscripción, pois non se fixeron para o concello, era a promotora que cobraba esa matrícula. Entonces, bueno, visto o visto, decidimos non ofertalo. E o que fixemos, eso sí, é no programa de ocio verán, ofertar, pois, a posibilidade de que os nenos puideran, se estaban interesados nunha actividades que tuveran que ver con música, pois que o fixeran, e así foi como a empresa que levou o pliego, que foi o de Mundo Diversión, pois xa a primeira semana, pois tuvo 52 nenos registrados. Entonces, bueno, xa digo, non foi porque non era realmente un proxecto que veíamos positivo. Eso non quere dicir que, bueno, que para o ano que vén non teñamos algo pensado para que a escola de música teña actividade de alguna forma. Eso con respecto á primeira pregunta. Na segunda pregunta, que foi a publicidade que se deu ao festival, que non se limitou, como. Se preguntou que pasara desde xaneiro, pois desde xaneiro houbo unhas 17 impactos en medios de comunicación de forma regular desde xaneiro, non solamente polo de Fitur, sino que cada mes estábamos dando noticias do programa musical que se estaba cerrando. Cando foi os Milladoiro tamén o anunciamos, cando foi o de Queima e Pousa tamén, e así de forma en xaneiro, en marzo, abril, maio e xuño. E, bueno, despois o estudio de impacto do festival ao largo do período de 8 de xuño a 20 de xulio, pois o clipping press que nos mandaron nos di que houbo máis de 3.000 referencias en medios de comunicación e 184 pois, con impactos significativos. Eu penso que solamente a vista de como foi o festival este ano, pois pódese apreciar que sí, estuvo moi difundido en publicidade e comunicación. Tamén se preguntou sobre o resultado das enquisas que se levaron a cabo no festival 2015, que pasara co resultado desas enquisas. Bueno, pois, foron publicados, bueno, nos foron mandados esas enquisas nestos cuadernillos cos que precisamente pois, traballamos para preparar este festival do 2016, tendo en conta todo o que se foi aquí señalando das melloras, o sea, o estudio DAFO que se fixo, aquí o aplicamos totalmente. E tamén creo que se pode ver a diferencia do 2015-2016. Bueno, si hai algunha detalle máis. Non sei se tenéis alguno de vosotros ten algunha pregunta máis que responder, non? Carlos, non? Ben, vamos a ver, eu teño algunhas que máquina de control de empleados, bueno. Temos dúas máquinas instaladas, unha está aquí no Concello, á entrada do Concello de Ortigueira e outra está en Servicios Sociais. Con estas dúas máquinas non damos controlado o acceso, bueno, entrada e salida e descansos, pois de todo o personal que hai no Concello. Entonces o que pretendemos, o que queremos, o que nos trasladan desde o delegado personal, pois é que todo o mundo na medida do posible, que non vai poder sempre, non vai poder ser totalmente, que teña un trato igualitario. Logo faltaríanos pois controlar pois o acceso, o control de personal na biblioteca e tamén no polígono, e despois tamén tendríamos todo o personal de servicios sociales, que eso xa sería o máis difícil. Que queríamos facer? Pero bueno, dada a situación que temos económica, pois tuvemos que facer un parón con este tema e deixalo un pouquiño retenido durante un tempo. O que queremos facer é continuar metendo eses dispositivos que nos faltan. Un é do mismo precio que o que temos aquí, é máis en servicios sociales, e despois os da biblioteca son xa accesos desde o ordenador, que é todo máis sencillo. E máis tamén para outro personal de servicios sociales, pois estamos buscando a ver se hai algún sistema, pois vía móvil ou como sea, que se poida controlar entradas, salidas e todo ese tema. É dicir, que este é un pouco máis complexo, tampouco non queremos poñelo en marcha así xa de repente sin ter todo o paquete completo. A idea era completalo este ano, creo que non vamos a poder económicamente, entonces vamos a ver si hacia principios de ano podemos poñer todo en marcha, pero de unha forma seria. E o seguinte punto é o horario do Centro Social de Insua. E o horario do Centro Social de Insua eu creo que é o mismo que tiña no goberno anterior, e non sei se é o mismo que se implantou pois no goberno de Antonio Campo, que foi cando esta persona, pois María Luz Ulfe, pois que estaba en axuda a domicilio, se lle dice que atenda ao Centro Social de Insua. E o horario que ten ali pois é de jueves a domingo, de 3 da tarde hasta cierre. En sí é o 50% da súa xornada de 37,5 horas semanales, é dicir, pois 19 ou algo menos, non? Pero bueno, ese é o horario que ten, é o que está cumprindo, eu non lle cambiei, e a costumbre que hai é que, xa digo, a que se lle puxo, pois, no goberno de Antonio Campo. As veces que fun alí, o centro está aberto. Se en algún momento, pois, si vostedes pois ven que non se está cumprindo, ou algún veciño transmite algunha queixa, non a min, pois a vostedes díganmo. Eu teño que controlar toda esa situación. En principio parece que funciona ben, pero bueno, hai que mirar, non? Despois, a Plaza de Arquitecto Municipal, Temos moito traballo atrasado de urbanismo, estuvemos esperando tamén pola situación económica que temos, e ahora mismo pois, o secretario municipal, a secretaría, pois xa ten orden de sacar esta plaza. En principio, tamén pensábamos si nos chegaría con media xornada, pero bueno, consulta feita a aparejadora municipal e o que vemos nosotros da cantidad de proxectos que entra, un plan xeral de ordenación que temos aí arrancando e todo eso, pois oblíganos a que sea a tempo total, a tempo parcial non nos vai chegar. Entonces, será unha plaza de momento de interinaje e tan pronto poida, pois xa que se incorpore, que traballo pois ten bastante. En canto ao siguiente punto é o mismo, dúas empresas pendientes de instalarse en Ortigueira, unha é de Tranquilo, de Maderas Tranquilo, de Manel, e outra é de Caulines Cerámicos de Cheiván. A de Manel está pendiente de información, e por este motivo, polo tema de que Marta, pois non marca a aparejadora municipal, non dá feito todo o traballo que ten, quere, pois normal, seguir un orden e bueno, chégalle bastante. E despois outra empresa de caulines cerámicos, aí estaba pendiente de uns permisos de Aguas de Galicia, mandóusenos que, bueno, que lle déramos a máxima celeridade por o tema de plazos de unha subvención de IGAPE e eso, e en eso estamos, en non perjudicar a nadie e sacar adiante cantas cousas poidamos, porque os ICIOs tampouco tamén os necesitamos, os impostos de construcción, e eles tamén que generen a súa actividade empresarial. E, bueno, e a ver se hai algunha empresa máis. Despois, en canto á malla tradicional manteño o que dixen. En lugar de facela en Ortigueira, eu creo, a idea que temos pois, é facela pois, nas aldeas ou ir rotando nas aldeas. O problema deste tema, o material, o trigo. Bueno, pois cando se poida, cando poidamos pagar estes gastos, que este ano xa digo que non vamos a poder, xa tuvemos que suspender algunha cousa máis, pois faremos a malla tradicional e enseñaráselle aos nenos e como era o tema da malla, que eu creo que os demás máis ou menos vimos como se mallaba, non? En canto ao leite mercado mariñeiro, pois, bueno, mantemos o mismo que dixemos o ano pasado. Nosotros damos unha subvención á Asociación de Empresarios, a Asociación de Empresarios decide en que gasta eses cartos. E no tema de mercado mariñeiro este ano pois, decidiuse facer outras cousas durante o mes de agosto, como vistes, que saliu pois, moi ben todo o mes. Despois, non ten, pola miña parte, pois non teño máis preguntas que responder. E agora tomaremos nota pois, de todas as preguntas que teñen por orden. Carlos, por favor. Bueno, a primeira pregunta é si saben que hai uns días publiquei un problema que hai no campo de fútbol de Morouzos. Entón a pregunta é moi rápida, si teñen pensado realizar esas reparacións que polo que eu estiven mirando, con 2.500 euros de material, si a man de obra é por parte de persoal municipal, pois poderíase... Son unhas reparacións, penso que imprescindibles para a seguridade. Tamén gustaríame que, cando falamos de seguridade dos nosos rapaces, pois que non deixemos un asunto tan importante na guerra política esta que nos traemos tridireccional. Nada máis. O sea, sobre esta pregunta. Segunda pregunta, sobre a depuradora de Espasante, si hai algún avance, como está o tema. Terceira pregunta, bueno, agora falaban da praza de arquitecto, arquitecta municipal, hai un mes, un día, o día máis importante, a mellor turísticamente para Espasante, parece ser que houbo unhas queixas dunhos veciños, que deron lugar a unhas multas. Eu penso que antes de poñer esas multas, hai que tratar de buscar unha solución e moito antes tamén de poñer esas multas, pois facer unha campaña previa de avisos, que sei que posteriormente noutra pista de Espasante sí que se fixo eses avisos. Bueno, que si teñen pensado algo para que Espasante non se nos vaia das mans, porque aínda que agora a cousa estivo parada, parece ser que isto vai volver a despuntar. Espasante é unha vila que se non se cuida o urbanismo, e non se cuidou en todos estes anos, Pois pode afogarse, pode afogar porque non hai onde aparcar, deixouse facer edificios sin a necesaria planificación, e agora poderíase dar algunha solución, pero que ten que vir moito antes de que se dea calquera nova licencia para este tipo de edificacións, plan urbanístico, todo iso. Entonces, si teñen pensado facer algo. Sobre o río Mera, aquel proxecto que pide a Asociación de Veciños, penso que é un proxecto supramunicipal. No, si, amigos do río Mera, sí. Os amigos do río Mera, exacto. Si se fixo algunha xestión, supoño que por ser supramunicipal a xestión ten que vir na Deputación de A Coruña. Hai un ano falaba de que con moi poucos cartos, isto que anote a concelleira de Patrimonio, con moi poucos cartos se poderían facer melloras importantes na parroquia de San Cristóbal de Couzadoiro. En primeiro lugar, non permitindo que eses 10 ou 12 eucaliptos que a día de hoxe son pequeniños, pois non deixalos medrar máis e limitar especialmente ao carón do río, pois que haxa algún tipo de plantacións deste tipo. Os que hai alí a día de hoxe son eucaliptos que naceron, penso que accidentalmente, que si falamos coa asociación, se falamos cos propietarios e os sacamos, penso que vai en beneficio de todos, aparte de outra serie de actuacións que habría que ir facendo pouco a pouco. Unha pregunta que a min algún técnico díxome que coa lei actual están legais, né? Falo dunhos eucaliptos que alguén decidiu plantar na entrada de Ortigueira, entre a rotonda de Cuiña e a antigua carpintería de Varela, na finca que se chama Rego, non me acordo como se chama, pero saben perfectamente de que finca falo. Pero non solamente deses, de moitos outros eucaliptos. Entón, temos unha lei que non sei se é suficiente, pero se a temos hai que facela cumprir. E se están legales, pois haberá que buscar a maneira de que deixen de estar legales. Outra pregunta, si miraron ese tema, non? Este era un rogo, pero o rogo transformo en pregunta rapidamente. Si teñen pensado planificar, coordinar o vindeiro ano, as actividades que entre o Concello e as entidades privadas se realizan, en principio para o fomento do turismo, sin caer nesas competicións. É dicir, estamos, como sempre, concentrando todo do 10 ao 15 de agosto, cando poderíamos mirar ao mellor de estirar a temporada. Traer xente cando xa hai xente, pois ao mellor non ten moito mérito. Entón, entre a iniciativa privada e a pública, a ver si teñen pensado, pois como ao final o Concello é quen dá a licencia para que se faigan as diferentes actividades, pois intentar mellorar o calendario e evitar esas guerras entre veciños que non veñen a nada. Bueno, esta era a moción de Xosé Manuel, nada, que saltamos. Unha pregunta para Isabel Rego, que penso que xa sei a resposta, porque ao final entereime de como vai, pero pa que conste que a faigo. Había unha subvención para normalización lingüística na que poderíamos sacar uns 12.000 euros. Penso que estamos bastante necesitados todos, incluído eu, por suposto, de mellorar a nosa competencia lingüística, mellorar a sinalización das parroquias, mellorar na redacción dos documentos oficiais. Entonces, si non se solicitou esa subvención. Contéstoche xa ahora, bueno, xa che contestei a entrada. Sí, espera, déxame acabar e xa, Ah, vale. Se non te importa. E por último, hai 2 días tamén deixei aberta no meu canle de comunicación privado, se algún veciño quería facer algunha pregunta, e a pregunta é sobre, bueno, penso que todos os partidos políticos faláramos en campaña, que prometemos moitas cousas, faláramos de recuperar feiras e tal. Entón, claro, como non se pode recuperar todas as feiras, pois ao mellor a feira de San Claudio, podíase facer unha primeira experiencia, no futuro, pois tratar tamén de ir recuperando esas casetas que alí quedan. Unha feira rural, como se fai noutros concellos, pois penso que podería funcionar coa periodicidade progresiva, en principio ao mellor anual, no futuro pois máis si funciona, pois ao mellor se podría facer mesmo semestral ou incluso ampliar. Nada máis. Ben, señor Simón, preguntas? Nino y... Sí. Empiezo yo. Bueno, ¿cuándo se va a poner la plaza de aparcamiento cerca del ayuntamiento? No, continúas. Vale. Y lo de aparte de lo que dijo el señor Legarreta, lo de Espasante, yo creo que deberían habilitar algún sitio para aparcar, aparte de hacer los eventos. Si hay algo regulado, se va a mirar. No me voy a contestar. Y lo de los reglamentos de usar los centros sociales... En el próximo pleno nos vamos a En el próximo pleno. Lo del reglamento de los centros sociales, para usarlos. Y nada más, no tengo más. Sí. Yo. Bueno, la mía era para la concejala de Turismo, Es igual, es que no igual. está, así que Vale. no, No, pero se la transmití. Sí. El año pasado, antes del verano, en un pleno, usted dijo que a los vecinos de Loiba iban a quedar entusiasmados con la caseta que les iban a poner para este verano. Este verano la caseta llegó tarde, el 16 de septiembre, en un horario de 10:30 a 2:30, de martes a viernes. Y yo creo, una parroquia que tiene tanta afluencia turística ahora, no merece una caseta que esté abierta desde el principio de verano, que la gente que viene a la zona de Vivero tenga que venir a de Ortigueira. No sé, yo creo que eso no, usted lo debía tener previsto, ou ustedes. Bien. ¿Hay alguna pregunta más? Sí. Con respecto ao tema da súa aglutina que se iba a instalar no Centro Social de San Adrián, como está o tema? Vale. Esa pódeche contestar agora mismo. Como tivemos os presupostos prorrogados, non o puiden meter nos presupostos, e entón, como dende a Xunta se fixo cargo un poquiño o GES de todo este tema, están asumindo eles, está salindo bastante ben. Teño aquí algún dato. Ah, perdona, Vanessa, eu adiántoche que con respecto ao ano pasado non ten nada que ver. Polo menos, no, eu teño unha horta de frutales O último que teño é, perdón. E non ten nada que ver co do ano pasado. Pero en que sentido? Quero dicir que non apenas se ven. Eu apenas as vexo. Hoxe vin unha. Claro, pero pero que é que o ano pasado era unha invasión. Pero é que eso é porque o GES está continuamente sacando niños Claro, como xa sei, todo enterado, locos. todo enterado que sí, claro. E douche algún dato. Temos 392 avisos. E bueno, teñen todo o día, salvo que en San Adrián teñen un que está nun eucalipto de máis de 30 metros e outro en Loiba, que necesitamos, bueno, alquilar un camión para sacalo. E polo demais que está todo máis ou menos o día e que máis ou menos o tempo de resposta é como moito de 48 horas, co cal estano facendo super ben, moi ben. Señor alcalde, aquí falouse do río Mera e falouse da Malla. Vou empezar pola Malla. Usted di que a vai levar polas parroquias, usted o quen pa levalo ou non levar. Eu creo que como un atractivo turístico pa que os nenos a vexan que mellor que aquí no centro urbano que non está ninguna. As parroquias, eu sei que se vai encontrar con dificultades, a xente non vai acudir, mellor, ojalá me equivoque, non vai acudir ás parroquias como aquí a Ortigueira, e nas parroquias os que temos unha edad, aínda casi nos doi o lombo da malla. A malla mallaba ao mellor unha hora ou dúas en algunha casa e o trigo era para pagar as terras. Entonces, eu creo que ese recordo nas aldeas non é moi beneficioso. E con respecto ao río Mera, eu que son bastante teimudo, cando eu son un dos amigos do río Mera, e dixen que, baixo o que eu opino, había que facer exigirlle á Xunta, pedirlle á Xunta que fixera un proxecto integral desde onde nace hasta onde sale, e que non fóramos os concellos por libre, porque eu creo que sería a única forma de que eso se levara a cabo, tomara algo de forza, porque senón eu vexo que. Non vexo que vai ir pa diante. Algún tema máis, Isabel? Respondemos no siguiente pleno. No, pois, Sí. Perdón. Sí, Eu sí. pódolle responder a Legarreta pola máis ou menos o que me dicía. Non se pode acceder a esa subvención porque non se poden incrementar postos de traballo a non ser que sean polo plan de axuste, a non ser que sean subvencionados íntegramente. O Concello sí que tiña que desembolsar parte desa cantidade e non se pode. Xa se mirara, o sea, xa pasara isto o ano anterior, non outro máis, desde que saleu a subvención nunca foi viable. Sí, Vanessa. Sí, Ah, perdona, vale. No, no, sí, no, sí. no, que acabe, Vanessa. Sí, Vanessa. Carlos, contestándoche ao que dixeches da recuperación das feiras, temos un pequeno proxecto feito de actividade, non de recuperación bueno, das construccións, pero sí de actividade de facer, bueno, unha especie de... O que pasa que, bueno, de momento non se puido acometer, estamos bueno, tratando coa asociación de veciños e tal, de facela unha vez ao ano e de facer unha especie pois de viaxe no tempo, bueno, algo así un pouco traballado. O que pasa é que, bueno, de momento non se puido levar a cabo. Ben, Miguel, señor Girón. Sí. Unas preguntas, señor alcalde. Mire, con esta nueva táctica suya de no responder a las preguntas en los plenos, lo que le quiero decir es que yo creo que se equivoca, porque quien hace las preguntas, nosotros las trasladamos, pero quien hace la pregunta son los vecinos de Ortigueira. Mire, yo con todo el respeto y con toda la humildad del mundo, mire, yo cuando le hago una pregunta, sinceramente, yo ya sé la respuesta. Yo no le hago para que usted me responda a mí, le hago para que los vecinos vean cómo funciona o cómo no funciona su gobierno y para que observen realmente el grado de incompetencia enorme que tiene usted gestionando todas estas cuestiones. Yo cuando le pregunto, lógicamente, le pongo dos ejemplos muy sencillos. Cuando le pregunto por la máquina del control horario, es evidente que no funciona. Si le pregunto, es para que los vecinos observen. ¿Usted tiene alguna pregunta? Sí. ¿O es un de...? No. ¿Tiene alguna Tengo pregunta? preguntas, tengo preguntas. Pues haga la pregunta, por Pues ya le voy a hacer la pregunta, mire, entonces, ¿por qué se ha gastado un dinero en una máquina que no funciona? ¿No es más lógico primero ver cómo tienen que funcionar y luego adquirir el material necesario para que eso funcione? Bien, Bien. Le voy a responder eso porque Vale. espera un minuto, espera un minuto. Esa es una pregunta que le contesté antes. Y ya se la contesté y no tiene más debate, porque No, usted, no, si no le voy a debate. decir, usted en su gobierno anterior, y hoy el comportamiento es ejemplar, lo cual le agradezco, ¿no? Pero en su gobierno anterior, usted nos contestaba siempre las preguntas en el pleno siguiente. No, Yo eso es mentira. Sí. Pero sí, eso sí. es mentira. Siempre, Pero, siempre, ¿cómo que siempre nos siempre? contestaba en el Pero pleno. coja las actas de los plenos. Las actas están ahí. Cójalas Entonces, y léalas y tráigalas aquí, por favor. Por favor, señor Girón. Entonces, yo prefiero No mienta. contestarle a los vecinos, que es a quien le tenemos que contestar, Exacto. con todo el criterio que tiene que llevar y todo el rigor que tiene que llevar. Le voy a leer su pregunta y se la voy a contestar perfectamente con todos los datos para que ellos entiendan lo que hay. Los vecinos no quieren una guerra entre usted y yo, No, no. no quieren ese tipo de pleno. Eso me lo transmiten a mí. Quieren que nosotros le demos soluciones a lo que ustedes pregunten y a los que ellos pregunten, que le pueden trasladar la pregunta a usted o cualquiera de nosotros. Y nosotros estamos encantados de responderle. Pero yo aquí no quiero ningún tipo de espectáculo. Esto va a ser serio siempre. Si usted hasta ahora, a mí me gustaría hacer eso, que usted me preguntara y yo le respondía sin ningún problema. Pero como veo que con usted no es posible, cambio el sistema, que no tengo ningún problema. Entonces, remítase a formular las preguntas que después nosotros le responderemos perfectamente y con todo el rigor en el siguiente pleno. Muy Se lo agradezco mucho. Pues yo le estoy preguntando. Sí, bien. Muy bien, pues responda. Continúe, por favor. Pues continúo. Mire, va a haber presupuestos este año. Les recuerdo que al prorrogar los presupuestos el capítulo de inversiones pasa a cero, con el consiguiente perjuicio para las empresas locales y los vecinos de Ortigueira. Usted va a estar, por lo menos, la mitad de la legislatura gobernando con unos presupuestos que votó en contra y, lo que es peor para usted, hechos por mí. Y yo le digo, yo no estaría ni un minuto con unos presupuestos hechos por usted. Así que trabajen y aprueben unos presupuestos que es beneficioso para los vecinos de Ortigueira. Y por favor, Que usted lo dijo por activa y por pasiva, tráiganos ya la auditoría, pero tráiganosla ya, enséñenosla. Nosotros no tenemos nada que ocultar y queremos que traiga la auditoría ya y ver las cuentas reales. Porque ese discurso que tiene usted de que no hay dinero, lo que no podrá negar nunca es que le quedó en el banco 1.200.000 euros en efectivo en los bancos para usted disponer de ellos y gestionar el presupuesto. Eso no lo va a poder negar nunca, ¿verdad? Ya le explicaré esto más. Muy bien. Continúe. Continúo. Mire, usted ha firmado el convenio con el equipo de fútbol. Enhorabuena, iba siendo hora, estamos en septiembre. Anda que no les llevó tiempo. Pero mire, ¿cuándo lo va a pagar? Porque es que aún deben lo del año pasado. Ya no lo de este, evidentemente, porque lo acaban de firmar. Es que aún deben la parte proporcional del año pasado. ¿Usted cree que un equipo de fútbol funciona sin dinero? Lo mismo que otras asociaciones. ¿Cuándo las van a pagar? Pues páguenlas, porque las asociaciones tienen que seguir funcionando. Licencia del polígono. Me voy a referir a una que usted hizo referencia y estaba tranquilo. Usted decía, oiga, señor alcalde, es que ya hace un año que se la han pedido. Es que es eso la manera de ayudar a las empresas locales. Hace un año que le han pedido una licencia para una nave pequeñita en el polígono y aún no se la han dado. Eso es como se ayuda a las empresas locales. ¿Cuándo se la van a dar? Continúo con las ayudas a la creación de empleo. Hay otros dos pequeños empresarios a las que también se les concedió unas ayudas para la creación de empleo en una medida adoptada por mí, bien lo sabe, que la han solicitado y se la ha concedido y no se la han pagado. Y es más grave todavía, están pagando el aval por una subvención que no han recibido. Libérelos por lo menos de pagar el aval hasta que cobren la subvención, que es lo lógico. Esos pequeños empresarios que han montado su comercio de hostelería o de otro tipo, que están empezando, los están gravando, les están dando una ayuda, se la hemos dado, pero no se la pagan y sí que les cobran el aval. Continúo con este tema de ayudas a las creaciones de empleo en nuestro ayuntamiento de Ortigueira. Usted, como bien sabe, en el pleno anterior, en el pleno ordinario anterior, usted mintió. Usted dijo que estaban en vigor las ayudas a las empresas. Y no es cierto. Una cosa es que existan, al estar prorrogados los presupuestos, que exista la partida presupuestaria, y otra es que las empresas puedan solicitarla. ¿Por qué? Porque usted lo tiene que publicar. Y en 9 meses que llevamos, ni siquiera ha sido capaz de publicar esa orden. Y mire, para que lo entiendan los vecinos, mire que es fácil. Solo hay que cambiar dos cosas. El año y donde ponía Rafael Girón, poner Juan Penabaz y publicarlo. Y a partir de ahí las empresas tienen acceso a esos 200.000 euros que figuraban en el presupuesto. Por favor, si quiere ayudar a las empresas de este ayuntamiento, ponga eso en marcha, que ya estamos en septiembre, ¿eh? Ya le explicaré también. No sé, sí, que cuando pueda. Bueno, Nino, agosto pasou e mallou que mallou. Mallou que mallou. Ya dijo el año pasado que la malla iba a ser en cada parroquia, es el segundo verano de sus 4 veranos, ya va el segundo, ya va la mitad de los veranos, y seguimos sin malla, y sin mercado marinero, y sin outlet. ¿Eso es ayudar al comercio local, a la hostelería local? No. ¿Cómo lo ayuda? Pues ¿cómo lo ayuda? Pues como decía el señor Legarreta, en vez de mandar a los técnicos municipales a Espasante a mirar los olores que produce la depuradora, el día de más afluencia en Espasante, ¿a quién envía? A la policía local. Y mire, le digo otra cosa, señor alcalde, debe saberlo porque igual puede tener algún recurso. Desde mi punto de vista, esas multas son todas ilegales, porque la costumbre es ley. Usted igual no lo sabe, pero sus técnicos seguro que sí. Y ahí nunca se multó, nunca, porque no había capacidad de aparcamiento en Espasante, y hasta que se consiga es absurdo multar, porque a Espasante va a seguir yendo gente todos los veranos. Entonces no aplique usted una medida recaudatoria que lo único que hace es cabrear a todo el mundo y que la gente deje de venir a Espasante. Y le insisto, la costumbre es ley y nunca se multó. Prepárese si algún le presenta algún recurso, a ver cómo lo resuelve, señor alcalde. Sí. Mire, señor alcalde, una última cuestión. Por si había alguna duda de a qué ha venido usted a este ayuntamiento. El pasado 29 de julio hubo un pleno en la Diputación. El Grupo Popular presentó una moción para que la Diputación asuma los costes que aportan los concellos para el funcionamiento de los grupos de emergencia supramunicipales, los GES. Usted que presume tanto de que debemos estar todos los ciudadanos de Ortigueira contentos de que usted sea diputado, pues ¿qué votó en esa moción, señor alcalde? Votó en contra, es decir, votó para que el Ayuntamiento de Ortigueira siga pagando el 20% de los gastos de funcionamiento del GES y que no los pague la Diputación. Señor Penabaz, yo nunca pensé que usted pudiese votar en contra del Ayuntamiento de Ortigueira, pero le decía que es que todo Ortigueira ya ha comprobado, por si quedaba alguna duda, de que ¿a qué ha venido usted aquí, a este ayuntamiento? Porque mire, ese día, ¿sabe qué día es, no? El 29 de julio. Usted estuvo en el pleno para cobrar los 500 euritos que se paga por asistencia a ese pleno y sin asistir a la misa de nuestra querida Santa Marta. Mentira. No, usted llegó a la 1 de la tarde. Mentira. No, no es mentira. Llegué cuando pude, pero yo estuve en A la 1. Usted se perdió la misa, usted vino a la procesión. Tengo que asistir al pleno de Diputación, que es mi obligación. Sí, claro. Continúe. Ya, continúo. Pues le digo cuál es su prioridad, señor alcalde. Si la Diputación o la misa de Santa Marta. Esa es la pregunta. Conteste. Conteste cuando pueda. Ya se le contestaré. Contestará. Porque yo tengo que ir hasta el pleno de la Diputación, ¿eh? Bien. Y usted asistió y votó en contra, que es lo peor todavía. Votó en contra, porque usted sabe que la Diputación de Lugo... Usted se leyó el leí contenido todo, de la moción. Leí el pleno entero. No entendió nada. Y si no entiendo, pero le digo, pero porque en Lugo, en la Diputación de Lugo sí que va a asumir esos gastos, y la Diputación de La Coruña no. Es un Si además es lógico, si además lo dice la intervención del presidente de la Diputación, si además dice que es lógico, que es razonable, o no lo dice, léalo usted, yo lo leí, leí el acta. ¿Qué votó el presidente? Votó en contra, pero reconociendo que era una medida lógica, ¿o no? Claro, claro. Claro, porque ese voto en contra de usted y del presidente de la Diputación le va a valer al ayuntamiento en los próximos 4 años 200 y pico mil euros. Sí, sí. O más. O menos. Porque el presidente de la Diputación valora, yo creo que ahí hace un gasto excesivo, en 110.000 euros el gasto de cada concello. Yo creo que ahí calcula un poquito para arriba, digamos. Yo creo que es un poco menos, pero bueno, pero que sean 50.000 euros por 4 años de legislatura son 200.000 euros que se podía ahorrar el concello de Ortigueira. Y usted prefirió estar allí y no estar con sus vecinos de Ortigueira, señor alcalde. Sí, hombre, sí. Siga con eso. ¿Qué más tiene? Nada más, como no responde, Ya lo dejaré para el siguiente también. Ya le voy a responder a todas las preguntas que Bueno. tiene, que muchas no son preguntas. Mucho es... Ruegos. Y yo se lo recomendé, Ruegos. le recomendé una ocasión. Ruegos. Esmérese en subir el nivel político, porque lo que trae Conteste. de preguntas... Contéstelas. Ya se las contestaré. Contéstelas. Pero mire, no me lleva nada contestárselas, pero le voy a decir, se las voy a preparar, se las voy a contestar en el próximo pleno, como dije antes, con todo el rigor que tiene que tener. Pues me parece muy bien, es lo que tiene que hacer, es su trabajo, para Pero eso también cobra. le digo una cosa. Para eso cobra. Deje la guerra contra mi persona, que da igual. Que No, yo en su no, momento los vecinos me votaron para ser el alcalde, a usted no, a lo mejor... Pero qué guerra, señor Pero alcalde. continúa usted Pero qué con guerra. eso, es lo que le quiero decir. Pierda ese odio, Pero razone, vaya a algún pleno de la Diputación y puede ver cómo son los plenos de Diputación, si fuera una vez, ve que hay diálogo entre los distintos grupos políticos, en otros ayuntamientos también hay diálogo, entiende un poquito cómo es, no esta tensión, porque esto a los vecinos de Ortigueira no le benefician para nada. Pero es que yo no tengo tensión Tres o cuatro ninguna. mentiras que metió por ahí por el medio tampoco le benefician para nada. Ustedes, Dígame cuál es, dígame una mentira. Perdone, propuestas. Dígame, mira, pues nosotros ahora tenemos esta situación, yo os propongo que hagáis tal, y a lo mejor se la admito como buena. Igual que hace el señor Legarreta. Pero acabo de hacer una No, propuesta. no. Vota a favor de que el GES lo asuma la Diputación. Bueno, pero usted es una propuesta. tiene que explicar mucho más Es una propuesta. antes de llegar a esa propuesta de Es una votar a favor o propuesta. votar en contra. Porque en la Diputación somos muchos diputados. Del PSOE, de Marea Ocho. Atlántica. Los únicos que votaron a favor, ¿quién fue? El PP. Claro. Bueno, ¿Y en Lugo? Vale, y se razonó. ¿Y en Lugo? Pero se razonó en la Diputación. ¿Y en Lugo? ¿Usted tiene copia del acta Toda, del toda. pleno? Sí, ¿Y claro. lo entendió? No, Sí. no lo entendió. Estoy diciendo sí. Que Pero bueno, esto, que es lo he igual. dicho. El debate con usted, a mí, ya se lo dije en el último pleno y se lo vuelvo a repetir. Se terminó. Usted venga aquí con propuestas sólidas y yo le voy a responder sin ningún problema. Pues conteste. En el próximo pleno, con total tranquilidad, para que los vecinos lo entiendan perfectamente, señor Girón. Si lo Usted, si usted está amargado por la situación que tiene, lo siento, ya mejorará. Sí, hombre, sí, no se, no, si usted por mí no se preocupe, le he dicho que las preguntas son para los vecinos, no para mí, sí, que hombre. yo ya sé las respuestas. Pero por favor, es para los vecinos. Por favor, A ver si lo entiende. la situación que tenemos en este ayuntamiento la creó usted Sí, y es los muy buena. anteriores. Y lo que estamos pagando y lo que estamos haciendo para salir adelante es por culpa suya, no le dé vueltas. Y los vecinos lo entienden como lo entiendo yo. Sí. Perfectamente. Uy, no sabe usted lo bien que lo entienden los vecinos, señor alcalde, que ya le conocen. Y le voy a decir un dato, el resto ya le contestaré. Nosotros nunca sancionamos en el Ayuntamiento de Ortigueira porque sí. Ese día no hubo más remedio que despejar la vía principal, porque si tenemos un incendio en una casa, nunha casa do Porto de Espasante, non hai forma de pasar o camión motobomba para dentro. Non hai forma. E un incendio faise con unha sartén, con calquer cousa que quede ao fuego, nun momento. E non hai forma de salvar ni unha casa nin de todos os edificios do Porto de Espasante. Foi unha medida de responsabilidade aconsellada pola policía local. Pero, señor alcalde, eso pasa todo el verano, por favor. E contrastada cos bomberos e con Protección Civil. Entonces, non me diga tonterías. Se hai que tomar unha medida dese tipo, témola que tomar. Usted multa, No, non multamos. Si se fija, que multas tomamos nosotros? Ninguna. Ninguna. Simplemente, usted, o Nino, se queixa logo a diario porque están os coches aparcados aquí na Plaza de Isabel II. Nosotros non temos ese carácter que había antes de multar por sistema. Ah, non me lo dirá por mí. No, pero sí le damos campañas de... Claro. Pero es que la gente, señor, mire, por señor favor, de Navaz, por la favor. gente solo quiere saber si se puede aparcar o no. Bueno, non se preocupe. Vostede pero es que no lo sabe. Que a súa labor de oposición, pero que sí. sea unha labor de oposición Que sí. constructiva. Constructiva. Usted denos solucións, denos ideas, e nosotros dentro desas ideas, pois facemos. Enviamos ya acta a ordenanza de camiños públicos o viernes da semana pasada. Sí. Nosotros o martes nos damos conta que nin a leran. Pero si yo no fui a la Ni aportaron nada, absolutamente nada. Entonces, ven aquí a facer un pouquiño de circo. Yo le hago unas preguntas. Xa me está cansando un pouco. Pues no se canse, que me va a aguantar los 4 años. Bueno, hombre, ya veremos. Así que descanse. No se preocupe que eu non vou aguantar. Dígame. Falando dos aparcamientos, o día que se, o sábado que se dedicou á música, sí. A min doeume ver aí na plaza como estaban as dúas corales cantando aí no xardín e que o guardia municipal estaba botando fora. Vamos a ver, miraremoslo. E ahora Miraremos, consultaremos e veremos a ver que e non é por... E eu explicarei. Exráñame moito que multara porque sí, sin ningún tipo de razonamento. É raro, eh? Ningún, Eu vino multando, ningún eu non sei se foi local porque sí, sei porque non. E non había incendios nin municipio, nin Bueno, bueno, eu dígolle a todos os policías locales que hai aquí que falen moito ca xente e a veces teñen que reiterar moito e moito e aguantar moito. E ao final, pois bueno, teñen que guardar orden, para iso temos os policías locales e para iso lles pagamos. É normal, pero non están para multar, están para controlar, dar orden e regular. Nada máis, como no goberno de moitos concellos que teñen un pouquiño de sentido. Pero bueno, non me digan o que, porque eu moléstame moito que se sanciona a xente e quitarlle un pouco os cartos moitas veces ten. Pero teño que guardar o orden, son alcalde, é normal. E si vexo que hai peligro no Porto de Espasante por un posible incendio, eu teño que solucionar ese tema canto antes. Canto antes. Ou unha ambulancia, Penalba. que pode ter que pasar. Señor Penalba. Bueno, nada Es máis. todo el verano. Levantamos a sesión. Moitas gracias a todos. Moitas gracias a todos.